Estamos agora con San Pérez, militante independentista, militante histórico, membro de Causa Galiza. Boas tardes, San. Hola, boa tarde. Que valoración facedes desde Causa Galiza a primeira xornada hoxe? Ben, en primeiro lugar, a valoración política que facemos que se veu demostrada desde o independentismo de distintas asociacións, colectivos, organizacións se veu defendendo nas últimas semanas que do que estamos diante dun proceso político, dunha farsa política con todas as consecuencias, non? Pensamos que de alguma maneira se evidencia que a tese da construción dunha presunta organización terrorista no noso país carece de calquera fundamento, é unha decisión política que se toma a priori para abrir un proceso de criminalización e de persecución de todo tipo de asociacións juvenis, antirrepresivas, políticas, etc. Non? É un pouco unha aplicación á situación do noso país, pois do que foi o proceso que se deu en Euskal Herria a partir da consideración de que non o terrorismo, o chamado terrorismo, non é só unha organización que pode ter unha dinámica ilegal, senón que todo o que poda envolver de alguma maneira desde asociacións de familiares de presos, asociacións antirrepresivas, juvenis, Un pouco na liña que víamos hoxe, non? Da Fiscalía, co perito policial, nomeando a AMI, nomeando a centros sociais. E de feito, unha das cousas que se demostrou é que por parte dos peritos policiais hai unha intención clarísima de definir unha razón para unha persecución política, pero eso ten un sustento xurídico estrito. O que pasa que, o que ven confirmar é a tese central que se veu defendendo desde o independentismo en todas estas semanas, que estamos, o tribunal que temos aquí a nosa beira é un tribunal político, un tribunal de excepción, e carece, como xa teñen dito distintos organismos e instancias internacionais, carece de calquera rigor xurídico. Que sentenza podemos agardar ou que sentenza agardaríamos desde o independentismo e tamén que mensaxe podemos transmitir a toda a xente que nos está vendo desde Galiza? Pola nosa parte non vamos facer ninguna predición a respeito da resolución que mañán poda adoptar o Tribunal de Excepción. O que si queremos dicer é que todo o argumentario que os escoitamos e que escoitaron decenas de persoas na sala é absolutamente inconsistente para demostrar a tese política que os corpos policiais españoles pretenden demostrar, non? Sexa cal for a sentenza, a resolución final deste proceso, nós, como Causa Galiza, como independentistas, chamamos a toda a base social do nacionalismo a tomar unha postura activa de rechazo a esta farsa e de movilización e de solidariedade cos represaliados e represaliadas actuais e cos represaliados e represaliadas que poda haber no futuro. Moitas gracias, San, e agardemos que mañá se xa unha xornada positiva para o independentismo.